Nesta presentación tentarei explicar algunhas das claves dos cadernos da Limia, cal foi a súa motivación e como os desenvolvín ao longo destes anos. En primeiro lugar, aclarar que baixo este título reunín 3 proxectos fotográficos creados en distintos momentos e con formatos moi diferentes pero que comparten unha mesma intención. A primeira parte desto que podemos chamar triloxía son os cadernos da Limia Notas dunha lagoa ausente. Este é o proxecto de fotografía de paisaxe ao redor da lagoa de Antela que me trouxo aquí en 2017. A moitos dos que estades aquí xa vos contei a historia de como xurdiu este proxecto e de como os relatos que a miña nai cóntame sobre a lagoa animáronme a vir a Limia para saber máis sobre este lugar que para min era un borroso recordo da nenez. Non vou entrar en moito detalle de como sucedeu o meu descubrimento da lagoa de Antela, nin do modo en que me obsesionou a idea daquela lagoa que se resistía a desaparecer da memoria da miña nai, ou da urxencia que naqueles momentos sentín por atopala, aínda que soamente fosen os vestixios. Impulsábame a necesidade de poder integrar esa parte do relato materno no propio relato da miña identidade. Percorrer o camiño de volta cara a esa lagoa imaxinada e, como fillo da emigración que son, resolver o meu conflicto de falta de arraigamento. Necesitaba establecer un vínculo co lugar e a historia onde se comezou a escribir a biografía familiar. A finais dos anos 50 xa estaban as máquinas dragadoras traballando na desecación da lagoa de Antela. Sen dúbida, unha vista intacta da lagoa parecida a esta debeu de acompañar a miña nai cando, sendo ela aínda moi nova, partiu para a emigración a mediados dos anos 50 antes de que comezaran as obras de desecación. Marchou para Venezuela e alí coñeceu un mozo de Vigo. Casaron e formaron familia alí. 3 irmáns nacemos en Venezuela. Cando a mediados dos anos 60 regresamos de Venezuela, instalámonos definitivamente en Vigo, exceptuando algúns meses, calculo que serían uns 8 ou 9, que residimos provisionalmente na casa dos avós maternos na aldea de Baronzás. A pesar dos anos transcorridos e da distancia, a miña nai sempre mantivo un recordo moi vivo da lagoa, algo que se manifesta nos seus escritos e nos seus debuxos e pinturas, onde a presenza da auga é casi unha constante. Nesta motivación persoal case íntima dos cadernos da Limia xa temos a primeira referencia ao tema da memoria ao que fago alusión no subtítulo da exposición. En realidade, nesta historia da miña nai e a súa relación coa lagoa xa están concentrados os 3 ingredientes dos cadernos da Limia: a paisaxe, a memoria e a identidade. A miña nai, igual que moitos limiaos daquela xeración, viviu a experiencia da lagoa. Paisaxes como esta foron o escenario da súa nenez e primeira mocedade. Visións que sen dúbida deixaron pegada na súa memoria e incorporáronse silenciosamente na súa identidade, ata formar parte do seu ser e do modo en que entendía e relacionábase coa súa contorna. A paisaxe é unha construcción social, cultural e emocional onde concurren o real, a percepción do real, o imaxinario, o simbólico, a memoria e a experiencia. Todo iso para formar un complexo armazón de fíos que está no corazón da nosa resposta emocional e intelectual á contorna. Por iso é que un espazo físico convértese en lugar, en paisaxe, mediante a súa representación, é dicir, cando proxectamos sobre el o imaxinario, o simbólico, o ideolóxico, nosa propia experiencia. Non sería entón aventurado imaxinar que pode haber lugares que seguen existindo moito tempo despois de que o espazo físico que ocupaban desaparecese. Esa parece que é a dimensión mítica da lagoa de Antela, que non só persiste nos topónimos, nas lendas e crónicas da historia ou na memoria das persoas que alcanzaron a coñecela. A lagoa de Antela resiste como unha forza invisible na imaxinación colectiva
é un sinal inequívoco da identidade de Limia. A peculiaridade xeográfica da Limia, con pobos e aldeas ao redor dun mar interior, sen dúbida condicionou a forma de ser Limia. Un carácter forxado para adaptarse á vontade e ás transicións da auga. Para quen chega a un lugar por primeira vez, o seu coñecemento cambia cando se aproxima, cando bota o pé a terra e transita polos seus camiños ou rúas. Coñecer un lugar é experimentar a forma singular na que cada territorio fainos sentir a súa presenza. Experimentar a luz de todas as horas do día, os sons e silencios cos que fala o lugar, os cheiros que se impregnan na nosa memoria, sentir as condicións do clima na pel, coñecer as persoas que o habitan, os seus modos de vida, as súas tradicións, a súa lingua. O descubrimento prodúcese se nos situamos no espazo cunha actitude similar á que puido ter a miña nai na súa infancia, deixándonos habitar lenta e silenciosamente pola paisaxe. Esta primeira parte dos cadernos ten que ver con ese descubrimento, con propiciar as condicións para que, esta vez desde a súa ausencia, a voz da lagoa resoe coa mesma intensidade con que lle falou a miña nai. Sen dúbida, a paisaxe da Limia atraeume desde o primeiro momento pola súa inmensidade e a súa austeridade, pero sobre todo interesáronme as contradicións e friccións que se producen con relación á memoria e á identidade. O descubrimento sería que non hai unha sola lagoa e que cada limiao xestiona a súa propia experiencia desta ausencia. Vou facer un pequeno apuntamento de cultura fotográfica. Poucos eventos na historia da fotografía contemporánea foron tan amplamente aceptados pola súa influencia como a mítica exposición Nova topografía, fotografías dunha paisaxe alterada, comisariada por William Jenkins no ano 1975 en Rochester, New York. Esta exposición marcou un novo enfoque da fotografía de paisaxe, cunha estética realista, obxectiva, sen artificios visuais. Os autores que participaban nesta exposición estaban interesados en representar os efectos que a acción do home tiña no territorio. As súas fotografías mostraban os suburbios que se estendían na periferia das cidades, gasolineiras e aparcamentos, instalacións industriais ou infraestructuras locais. Nada que ver coa paisaxe romántica exaltada e irreal da tradición pictórica precedente ou a fotografía grandilocuente de paisaxe como a que practicaban Ansel Adams ou Edward Weston. Esa estética inexpresiva, desapaixonada, con aparentes ambicións artísticas e con unha clara intención e rigor documental, ademais de influir na práctica da fotografía contemporánea, serviu para crear conciencia das periferias como un territorio fértil para a investigación artística. Con isto non pretendo situar a miña práctica fotográfica no ronsel da nova topografía, pero si reivindicar o potencial que ten a Limia como paisaxe profundamente alterada pola man do home para xerar discursos culturais, sociais e, por suposto, artísticos. Coa publicación deste fotolibro en 2019, rematei a primeira parte dos cadernos da Limia dedicada á lagoa ausente. Está anotado con extractos dun último texto que a miña nai escribiu sobre a lagoa de Antela en 2012 e que me serviron para estructurar o discurso visual das imaxes dentro dun relato que leva desde a evocación do recordo da lagoa ata a elexía final pola súa ausencia. O libro estará exposto na sala de exposicións e tamén se pode atopar de forma permanente na Biblioteca de Autores Limiaos do Museo da Limia en Vilar de Santos e no Espazo Cultural Ágora en Xinzo de Limia. Civitas Limicorum é a segunda e máis extensa parte dos cadernos da Limia. Este é Manolo Viso. O retrato foi tomado na aldea de Baronzás en decembro de 2017, mentras eu documentaba o proxecto de paisaxe do que falamos anteriormente.
Foi algo fortuito, xa que me atopaba merodeando os arredores da que fose casa dos meus avós maternos cando Manolo Viso saíume ao encontro. A casa da esquerda era a dos meus avós e xusto en fronte vivía Manolo. Convidoume a pasar á súa casa, onde estivemos a conversar un bo intre. Como lle mencionei que era o neto de Camila e Aurelio, mandou chamar a Loli Joga, ao parecer unha amiga da familia. A Loli fotografeina diante dun deses muros tan característicos da arquitectura rural limiá. Estes dous retratos permaneceron máis dun ano no caixón mentras eu proseguía coas miñas andanzas pola paisaxe limiá. Son o xerme desta segunda parte dos cadernos. Como queira que aquela primeira parte dedicada á paisaxe mostraba unha representación un tanto abatida da limia, sen máis presenza da vida que a deste cadeliño que aparece na última fotografía do libro, pareceume que era necesario avanzar. A miña paisaxe era a representación dun relato construído sobre a nostalxia da lagoa desaparecida e, aínda que servía de forma eficaz ao propósito emocional que o inspiraba, non representaba a realidade da comarca e mantíñame na periferia, como contemplando a paisaxe limiá desde a miña propia subxectividade. Outro apuntamento fotográfico. En 1978, John Sarkowski, director do Departamento de Fotografía do MoMA de Nova York, utilizou a metáfora da xanela e o espello para referirse ás dúas posturas que poden adoptar os fotógrafos ante o feito fotográfico. No texto do catálogo da exposición Espellos e xanelas, Sarkowski formulaba esta pregunta: unha fotografía é un espello que reflicte o retrato do propio artista que a fixo ou unha xanela a través da cal se nos ofrece a posibilidade de coñecer o mundo? Así, ser espello significa practicar unha fotografía subxectiva, expresiva, onde o fotógrafo pronúnciase estética e emocionalmente co asunto. Esta fotografía, por exemplo, pertence a un traballo de Mercedes Vázquez Saavedra sobre as mulleres da comunidade da Rayana, na que ela mesma está implicada. Doutra banda, a xanela é a metáfora dunha fotografía documental e obxectiva, tomada desde a distancia e separación que concede ese cristal figurado. Esta fotografía foi tomada en Lalín na década de 1920 pola fotógrafa americana Ruth Matilde Anderson nunha viaxe patrocinada pola Hispanic Society of America para documentar os modos de vida e tradicións en distintas zonas de España. Así pois, nesta segunda parte dos cadernos, sentín a necesidade de habitar aquelas paisaxes baleiras que mostrei na primeira entrega, asomarme á xanela limiá e utilizar o retrato para documentar e poñer en valor o potencial humano da comarca. A dinámica consistía nunha entrevista programada, seguida dun retrato pactado, onde a persoa escollía un lugar significativo na súa relación coa limia. En toda a serie, o retrato da persoa é importante, pero tamén o é o lugar onde a foto foi tomada. Ambos falan coa mesma elocuencia. A pesar de ter familia na Limia, cando cheguei aquí apenas coñecía a ninguén, así que para seleccionar os candidatos tiven que documentarme na prensa local, redes sociais e referencias das propias persoas que ia coñecendo durante o proceso. Non quero personalizar o meu agradecemento nas 3 ou 4 persoas que souberon ler a intención deste proxecto e implicáronse activamente case desde o principio. Coa devandita mención estaría a facer un pouco de menos a todos aqueles que coas súas pequenas suxestións tamén me souberon orientar. Quizá esta serie de retratos non sexa representativa de toda a comarca, nin moito menos exhaustiva, pero é un comezo. Non considero que con esta colección de retratos que hoxe se inaugura este a pechar o proxecto, pero sí unha etapa. Hai uns días alguén comentou nas redes sociais con relación ao proxecto que non están todos os que son, nin son todos os que están. Do primeiro, que non están todos os que son, non teño ningunha dúbida de que é así. E son consciente de que os cadernos da Limia é un deses proxectos que os fotógrafos chamamos de longo percorrido. Sempre están incompletos e, como un organismo, mantéñense en constante expansión e crecemento.
sempre haberá unha páxina en blanco esperando un retrato, unha historia e unha paisaxe. Con todo, estou en total desacordo coa segunda parte que di que non son todos os que están. Creo que non sobra ninguén. Todas as persoas que se mostran nos cadernos están vinculadas á Limia, case todos por nacemento, pero tamén os hai que, como eu, non naceron aquí, pero manteñen algún lazo familiar, laboral ou emocional coa comarca. Por suposto hai moitos rostros coñecidos nos cadernos, pero non quixen que fosen un muro da fama, polo que non dubidei en abrir as súas páxinas a quen quixese contar quen é e mostrarme o seu pequeno espazo da paisaxe limia. Este é o caderno onde fun recopilando retratos. Nas súas páxinas están todas as fotografías que fun tomando e anotados algúns datos relevantes, o nome da persoa, o lugar onde foi tomada a foto e algunha outra información sobre a persoa entrevistada que considerei oportuna sinalar. Este caderno vermello, que a moitos vos resultará familiar, serviume de carta de presentación para iniciar moitas conversacións, pero tamén foi unha especie de caderno de bitácora, o lugar onde eu rexistrei os meus encontros limiaos. Como logo veredes ao pasar a sala onde está exposto, este caderno e o seu contido son os verdadeiros protagonistas da exposición que inauguramos hoxe. Quise que o catálogo da exposición parézase ao caderno orixinal. O catálogo non é un recordo da exposición, é a mesma exposición que de algunha maneira salta das paredes da Casa da Cultura e acompáñavos ás vosas casas onde poderedes revisitala con tranquilidade, ver detidamente os retratados e tratar de adiviñar os lugares e as circunstancias pola que decidiron ser fotografados alí, ou reflexionar sobre os motivos que eu puiden ter para convidalos a participar nos cadernos da Limia. Outro apuntamento fotográfico. Non podo ocultar a influencia e inspiración da obra do fotógrafo alemán August Sander na concepción dos meus cadernos da Limia. Aínda que as pretensións do meu traballo son moito máis modestas, comparten algúns dos principios formais que dinamizan a obra do fotógrafo de Colonia. Sander viviu de a cabalo dos séculos XIX e XX e é coñecido pola súa serie de retratos Homes do século XX, na que se impuxo a ambiciosa tarefa de fotografar a sociedade alemá da época de entreguerras, creando unha colección de 540 retratos agrupados en 45 portfolios cos que pretendía establecer unha organización xerárquica da sociedade. O alemán fundamentaba a súa práctica fotográfica en torno ao concepto de obxectividade fisionómica e aspiraba a alcanzar a verdade mediante os procedementos formais do seu traballo, a uniformidade de estilo e un modo de presentación frontal. Sander comezou o seu proxecto na década de 1920 e por diante da súa cámara pasaron artistas, intelectuais, burócratas, comerciantes, industriais, traballadores e campesiños. El mesmo dixo: non é a miña intención criticar nin describir a estas persoas, senón crear un pedazo de historia coas miñas fotos. Neste catálogo tipolóxico de Sander, os suxeitos están definidos case de maneira exclusiva polo rol que ocupaban no panorama social. De feito, en moitos dos retratos, Sander nin menciona os nomes das persoas retratadas. Sander traballou de forma sistemática e metódica durante décadas neste proxecto e en 1929 publicou unha primeira selección de 64 retratos baixo o título Rostro do noso tempo. O estilo de Sander é directo, sen trucos nin artificios.
o fotógrafo sae ao encontro do suxeito na súa contorna e evita os pousados retóricos tan habituais no retrato de épocas precedentes. Dicía isto Sander: non hai nada que deteste máis que unha fotografía azucrada cos seus trucos baratos, poses e efectos. Como dicía, aínda que comparto algúns dos aspectos formais coa obra de Sander, nos cadernos da Limia interésame a dimensión relacional do medio fotográfico, a súa capacidade como elemento social e provocadora de diálogo, a arte como estado de encontro. Os cadernos non pretenden ser nin un estudio morfolóxico, nin unha amostraxe estadística de clases sociais ou unha catalogación etnográfica das tradicións da Limia. A idea de representación é aquí substituída pola de presentación, e o diálogo é o instrumento que a facilita. A fotografía como mediadora dun coñecemento compartido, capaz de recuperar historias e xerar dinámicas sociais. Desde o principio, plantexei esta segunda parte dos cadernos como un proxecto colaborativo e ofrecín o retrato como unha tribuna visual desde onde proclamar o sentimento de pertenza á comunidade e afirmar con orgullo a identidade limia. Aínda que sigo tendo presente a motivación inicial, a procura da miña identidade, nesta segunda parte dos cadernos fago desde un cambio de actitude, poñéndome en modo xanela desde o que contemplar e documentar, e confiando no retrato colectivo como estrategia para acceder á parte polo todo. Suscribo estes versos do poeta inglés John Donne, que, por certo, leerei en unha fermosa traducción ao galego que atopei no blog do CDR O Viso e que di así: Ningún home é unha illa enteira en por sí. Cada home é unha peza do continente, unha parte do todo. Se o mar leva unha porción de terra, toda Europa quedará diminuída, como se fose un promontorio ou a casa dun dos teus amigos ou a túa propia. Ningunha persoa é unha illa. A morte de calquera me afecta porque me atopo unido a toda a humanidade. Por iso nunca preguntes por quen dobran as campás. Dobran por ti. Finalmente comentarei a última parte da triloxía, Cadernos da Limia, Interseccións. É un proxecto onde exploro rexistros alternativos da fotografía, incorporando e intervindo o arquivo fotográfico ou buscando conexións con outras disciplinas artísticas. Un exemplo é este díptico abstracto do río Limia, unha imaxe cenital na que se integra a auga, o ceo e o ferro oxidado da ponte que o cruza desde o Toural. Ao principio, a desaparición da lagoa de Antela ocupou todo o meu interese e as interseccións tiñan que ver con esta cuestión, como nesta fotografía tomada por José Antonio Nieto Oliva a finais dos anos 50, na que aparecen dúas mozas no Toural coa ponte vella ao fondo. Esta fotografía foi intervida co texto do decreto de desecamento da lagoa do 30 de decembro de 1956. O texto, en positivo e en negativo, rodea as dúas mozas, sobrepoñéndose as ondas que se forman ao redor das súas pernas, pero estendéndose máis alá da paisaxe contida na imaxe. Outra intersección é a colaboración coa artista británica Lotta Ellis, que sentiuse fascinada pola historia da lagoa, atopando similitudes cunhas marismas que existían na súa zona e sobre as que estaba a desenvolver un proxecto artístico. Comezamos intervindo algunhas das miñas fotografías tomadas na zona das Areeiras mediante superposición digital baseada en imaxes escaneadas das súas pinturas. Lota utilizaba nas súas obras unha especie de caligrafía inventada, escrita a tinta que, cando a superpoñía sobre as paisaxes limiás, semellaba unha escritura primitiva, onde eu quixen ver un vínculo ancestral con aqueles primeiros moradores lacustres da lagoa de Antela. Quixemos avanzar na nosa colaboración, pasar do digital ao material, e que Lota interviñese directamente as copias fotográficas cos seus pincéis. En 2019 comezamos a facer probas para determinar que tipo de papel adaptábase mellor ás características da súa pintura. Para iso, imprimiuse unha das fotografías dos cadernos en distintos papéis, ata 12 mostras,
enviáronse a Reino Unido para que Lota fixese probas e enviase de volta o resultado. Algunhas semanas despois recibín as probas de Lota, sacamos as conclusións técnicas e escollemos o tipo de papel HT285 como máis adecuado para seguir traballando. Cando decidimos pasar á seguinte fase da colaboración, fíxose o silencio e Lota deixou de responder ás miñas mensaxes. Non volví saber nada dela ata novembro de 2022, cando me puxen en contacto coa súa familia e informáronme que a finais de 2019 Lota morrera repentinamente a consecuencia dun derrame cerebral. A copia que Lota escollera como a máis representativa daquela colaboración doouse á Casa da Lagoa a principios deste ano e tamén forma parte da exposición que hoxe inauguramos. Pareceunos oportuno que esta interpretación artística estivese presente no Museo da Lagoa xunto a outros parámetros ambientais, económicos ou sentimentais ali representados. Outro exemplo de interseccións son as fotografías do arquivo familiar intervidas. Sen dúbida, a emigración está presente no relato familiar de moitos limiaos e non é difícil atopar persoas que tiveron ou teñen vínculos familiares no estranxeiro. Teño un pequeno proxecto de recollida de fotografías enviadas por limiaos desde o estranxeiro e onde o remitente escribiu unha mensaxe no reverso da fotografía. Estas imaxes, que conteñen mensaxes positivas, cargadas de esperanza e tenrura, dirixidas a algún familiar que residía aquí, na Limia, servíronme de base para unha serie de intervencións e transformacións dixitais. Nestas composicións, busquei empatizar coa intención da mensaxe orixinal explorando as posibilidades da propia imaxe ou do texto do reverso. Non se trata de ironía ou sarcasmo. Deixeime levar pola alegría que estas fotografías sen dúbida transmitían aos seus destinatarios. Cartas con orixen noutro tempo e lugar do mundo e destino na Limia. Tentar unificar visualmente a converxencia de todo ese feixe de enerxía limiá na diáspora foi a xustificación deste proxecto. Na sala de exposicións atópase unha maqueta do libro Cadernos da Limia Intersections, que, como confirmación da ubicuidade limiá, foi presentado como proxecto académico para unha universidade do Reino Unido. Sen dúbida, o protagonismo da exposición é para os retratos, pero as tres partes da triloxía están representadas na exposición, aínda que por razóns de espazo, a primeira e a terceira nunha proporción máis reducida. Quería concluir con todo con unha última e brevísima idea sobre fotografía. En xeral, a fotografía séntanlle ben o tempo e a distancia. Contemplamos con fascinación as imaxes antigas e as de lugares remotos e provócanos case o mesmo extrañamento o descoñecido que o noso propio pasado. Quizá hoxe veremos algunhas das fotografías que aquí se exhiben moi próximas, moi cargadas de realidade, como formando aínda parte da nosa cotidianidade, do noso día a día. Necesitan a distancia do tempo non para mellorar, senón para que comecen a falarnos de outra maneira. Algúns dos retratados xa non están entre nós e contemplar aquí e agora as súas fotografías pode converterse nun punxente recordatorio destas ausencias. Sobre esta cuestión falaremos máis nunha das actividades adicionais programadas ao redor desta exposición, concretamente na charla proxección Bellas fotografías, bellas historias do próximo 16 de decembro, onde Miro Martínez Cerredelo presentáranos unha selección do arquivo fotográfico que foi reunindo e enriquecendo coas súas investigacións e publicacións nas redes sociais ao longo de moitos anos. Unha exposición fotográfica ten que ser capaz de xerar movemento e discurso máis aló das paredes onde se exhiben as obras. O catálogo, do que falamos anteriormente, é un deses dispositivos capaces de estender e prolongar o alcance da exposición, pero tamén o son a serie de actividades que programamos para desenvolver no marco da exposición. Non son un complemento da exposición, forman parte dela. Para o vindeiro sábado 25 de novembro están programados os encontros da Lagoa Ausente. Trátase dunha xornada completa onde recibiremos os visitantes da Expo pola mañá
faremos un percorrido polos lugares máis emblemáticos do concello e remataremos pola tarde cun roteiro guiado por Nancy Blanco polas areiras de Sandiás. Alí coñeceremos máis sobre os ecosistemas e paisaxes referidos na primeira parte dos cadernos. O venres 1 de decembro recibimos o espazo cultural Ágora de Sonia Trigo, que desde hai meses acolle o taller de lectura e escritura A Letra Fala, coordinado e dinamizado por Rosa Trujillo. Esta proposta literaria está a consolidarse non só pola calidade dos seus encontros e dos seus invitados, tamén polo seu compromiso co potencial creativo limián. O sábado 16 de decembro, a proxección comentada por Miro dunha selección do arquivo Bellas fotografías, bellas historias, coa intención de poñer en valor a necesidade e o compromiso de preservar a memoria a través do relato visual das imaxes. Pasadas as festas do Nadal e como preámbulo do peche da exposición, o 13 de xaneiro pola mañá, Xavier Domínguez, Alba de Ebán e Miguel Ángel Alonso presentarannos Antela Editorial, unha feliz conxunción de talento creativo que nace baixo o topónimo da Lagoa e que reivindica a riqueza do patrimonio natural e cultural da comarca en clave de literatura infantil. As tres torres da Limia son os piares entre os que se conteñen, e cito a Rosa Trujillo, os espazos onde o real e o imaxinario coexisten. Por iso, para a clausura da exposición, pareceume oportuna unha intersección artística coa danza contemporánea, onde Ariana Pirela traduza mediante a música e o movimento a enerxía que se encerra entre estes tres vértices limiaos. Remato xa cos agradecementos. En primeiro lugar, agradecer ao Concello de Sandiás por acollernos na Casa da Cultura e participar activamente na organización deste evento. Teño que mencionar en particular a Pepe Gándara, concelleiro de Cultura, que manifestou o seu interese e decidido apoio ao proxecto desde os inicios do mesmo, e a resolución do alcalde Felipe Traveso, que foi fundamental para facer realidade a exposición que hoxe inauguramos. Grazas tamén aos voluntarios do Concello que hoxe están a colaborar no acto de inauguración. Concello de Sandiás, Deputación de Ourense e a Banca. O patrocinio destas tres entidades fixo posible que hoxe podamos inaugurar esta exposición. En tempos onde se utilizan cifras para medir o rédito cultural dun evento, a aposta destas tres entidades coa promoción do patrimonio paisaxístico da Limia, a reivindicación dos signos nos que se significa a memoria e o empoderamento da identidade limiá xustificaría plenamente o investimento. Grazas a Pepe Gándara, Felipe Traveso, Álex de los Ríos, Malena Carballo, Nancy Blanco, Luz Nocelo, Rosa Trujillo e amigos do taller de lectura e escritura, Miro Martínez Cerredelo, Xavier Domínguez, Alba de Ebán, Miguel Ángel Alonso, Aurora Bello, Antía Pousa e Ariana Pirela por achegar vos o tempo e talento para configurar a proposta expositiva dos cadernos da Limia. E remato cun agradecemento e un desexo. O agradecemento ás casi 180 persoas que participaron nestes cadernos da Limia, pequena mostra canónica de identidade limiá. E o meu desexo, que fago extensivo a todos os que me acompañades hoxe aquí, para que vos sintades os auténticos protagonistas desta inauguración. Moitas grazas.